nese momento é que os poemas sexan capaces de transmitirnos emocións, de transmitirnos sensacións, ou que as imaxes ou palabras que nos transmitan algo. Non é importante que queiramos entender o que o poema nos quere decir. Non importa, non importa. O importante é que o poema nos diga algo, que se non nos diga nada, como hai tantísimos poemas no mundo, é moi fácil cambiar de poema e buscar un que si nos diga algo. E que, en definitiva, o que facemos os poetas é enredar as palabras, porque cando nos damos conta de que xogar coas palabras é algo que nos dá poder, temos esa devoción, esa ambición de querer seguir dominando a lingua, porque dominar a lingua sempre nos dá poder. Por eso, eu teño un gato que me axuda
e fura ata ceibar a súa locura tola e libertaria. Pero moitas veces o amor tamén é supone comunicabas cando eu che falaba dos 1000 teléfonos que ten a vida intermitentemente comunicabas e ás veces non contestabas, non recoñecías o sinal. E cando te chamaban de cuarto a cuarto, de cuarto a cuarto, de leito a leito, de leito a leito, de saba a saba, de saba a saba, de boca a boca, de boca a boca, comunicabas. Intermitentes, extraños sons de mudez e ausencia. E o amor, eu estou seguro de que destes penúltimas tendencias, non? Sabía. O amor, efectivamente, como di Carlos Negro, non é un cantado. Este é un poema moi distinto e é un poema que escribín porque a miña xeración foi moi tocada por esa droga que algunos chaman cabalo, outros heroína, moi tocada por esa droga que deixou a moita xente no camiño. Eu vin a moita xente, a moitos amigos, a moita xente da miña xeración caer no camiño logo da vida, nas fauces desa droga que con calquera outra o que intentan é que perdamos o control de nos mesmos e en definitiva que perdamos a nosa capacidade de ser libres, de opinar, de dicir e de ser críticos co mundo. O poder non lle interesa que señamos críticos, interesa que ternos dominados. Dormirá meu fillo tirado calquera portal. Era pequecho e lambón. Cagou por ele ata 6 anos e nunca quixo ir a escola senón xogar a perderse entre o vento nos areais de Rodeira a procura de botellas de vixilia e latas marinas coas que enchía o fregadeiro. Tiña os ollos grandes da nai e na alma a inquedanza negra do pai e diante dos libros afogaba como un tomate colorado que abre e comeza a ceibar o zume. Dormirá en calquera portal, meu fillo, coa ollada estragada no punto da infancia e a negrura empodérmica da alma inxectada nas veas. A poesía tamén está na publicidade, ou tamén a publicidade utiliza recursos da poesía. Este é un poema que sí que está en Poetízate, que bota man de recursos da publicidade para construir pois, un poema que é irónico, que é burlesco, non? É desa Santiago. Unha moto que vira para a esquerda, derrapa e cai. Unha moto que vira para a derecha, derrapa e cai. Unha moto que segue de fronte, derrapa e cai. Unha moto que frena, derrapa e cai. Derrapa e cai é un sentimento xeralizado. Derrapa e cai é un champú de brea e máis pó para rocallar o pelo. Derrapa e cai é un filme de intriga e terror no que o chico, despois de salvar a chica, ama para sempre. Ou polo menos ten a segunda parte. Derrapa e cai é unha marca de tabaco. Derrapa e cai é un libro de memorias de Angelietro, publicado por fascículos dunha revista do corazón. Derrapa e cai ofrécelle un novo estilo de vida. Derrapa e cai un lugar tranquilo, afastado do centro da cidade, onde ninguna moto poderá molestalo. Derrapa e cai un soño ao seu alcance. Derrapa e cai o soño máis placenteiro. Derrapa e cai
publicidade usa recursos da poesía. E ás veces podemos notar mal de poetas como Eduardo Mondal do século XIX, que está xa moi afastado da nosa sensibilidade, e atopar que entre Eduardo Mondal e o anuncio da televisión hai moita máis relación do que parece. Eu vou ler o poema de Eduardo Mondal e vos decides de que anuncio se trata. Honrados e duros e fortes galegos, afiades as fronces de pulso aceiro, da máis nobre sega chegarán os tempos, afiades as fronces, afiade galegos. A gran Babilonia de España no centro, cando é que pasades vos di galegos, da última sega chegarán os tempos, afiades as fronces, afiade galegos. O gratis, evidentemente, non? Por qué? Porque utilizan os recursos anafóricos e enfatizantes que utiliza a poesía, que utiliza Mondal. Por eso os decía, a poesía, entre a publicidade e a poesía, hai moita máis relación que parece, e a poesía é unha fonte da que se alimenta, pois, incluso algo que ten fins comerciais, como é a publicidade, que pretende convencernos para que vendamos, bota man da poesía. Hai un poeta que se chama Juan Bonilla, que escribe bueno, non sei exactamente onde é, pero non me parece. E ten un poema que di así: Mayakovsky soñaba con día en que a poesía se imprimise nas paredes da gran cidade. Grandes letras véredas anunciando verdades como a puños levantadas de verdade, e frases lapidarias exaltando a transeúntes adormecidos. Eslóganes máxicos que susurrasen os namorados o que sentían, ainda que non soubesen dicilo, e ofrecesen alentos enfermos. Versos potentes como a golpes de luz solar no cerebro nocturno dos teos. Versos que fosen boca a boca que salva un balista rescatado por un desconhecido das aguas do Terio. A poesía é útil, soñaba Mayakovsky, é útil como un golpe de karate que detén en seco o agresor. Nos cafés de madrugada berraba, prendía e daba labazadas a eito. A poesía é útil se dicindo verdades como a puños de golpes de verdade. Iso decía a gargalladas ao poeta Mayakovsky, e logo apuntou a súa caluga e por un burato do peto derramou o minuto que lle quedaba. E agora paseamos polas ruas do centro e miro isto que nos queda daquele soño, versos fundamentais da época, berrando nas paredes da hora. La chispa de la vida, just do it, ahorra o nunca, imposible es nothing. ¿Te gusta conducir? Hay cosas que el dinero no puede comprar. Bueno, remato cun poema e deixo vos espazo para que preguntedes algo se queredes. É un poema de Ana María Fernández. Bueno, ten unha pequena modificación que lle fixen eu, porque os poetas son unhas sirras de isto que facemos xa con as poesías. As ondas me leven onde haxa un cantar, do barco dos ollos serei capitán. As roces monos viránme escoltar, seguirei da espuma o louco bailar. Dos portos que toque ninguén saberá. Deixadme libre coa poesía e co mar, porque hai unha cuestión que ainda non vos comentei e necesito outra palabra. Deixadme libre coa poesía e co mar. A palabra é moi importante. A magia é moi importante. O silencio é moi importante. A música é moi importante.
é a máis importante da poesía? O máis importante da poesía é que a poesía é un verbo de liberdade.